Ha! Wow! Hello! Woo-hoo-hoo! Good! Aha! Great! Wow! Wow, wow! Wow! Oh, yes! Let's go! Excellent! Great! Wow! Yes! Oh, yes! Imos decorar todas as casas em 4 cores. Alex é verde, Dasha é amarela, Maria é vermelha e eu sem azul. Ok. Idea. A tua Kenda, Alex. Wow! Oh, yes! Aha! Nenos, veña, veña, imos xogar. Oh, yes! Yes! Aha! Let's go! Aha! Idea. Oh, yes! Aha! Yeah! Oh, yes! Let's go! Oh, yes! Wow! Woo-hoo-hoo! Aha! Oh, yes! Podes facer formas. Que forma queres que faga? Triángulo. Yes! Yes! Yeah! Fácil como espremer un limón. Isto é ainda mais sinxelo. Por favor, dale agústame a este video. Wow! Excellent! Whoa! Teño fame. Teño unha idea. Farei un muiño de vento con petiscos saudables.
Alex, ven, prova a xirar. Wow. Saudable. O meu tentempié saudable será. Cando comezarás a decorar a túa casa? Certo, esquecino completamente. Estou esgotado, Du. Yeah. Delicioso. Quiero limonada. $1. Non teño cartos. Delicioso. Podo tomar un pouco, por favor. $1. Pero vin que lle dixeches a Alex de balde. El non tiña cartos. Delicioso. Ajá. Ajá. Mira, atopei un paraugas para ti, igual que a túa cor vermello. Grazas. Ah, que pasa? Non é iso. Boas. A miña casa é verde. A miña casa é amarela. A miña casa é vermella. Bo traballo, rapazas. Que é iso? Dasha, Steffi, mirade. Wow! Maria, Steffi, Dasha, benvidas ao desafío da Casa de Cores. A vosa primeira tarefa é decorar todas as casas dunha soa cor, pero só tedes 10 minutos para atopar todas as decoracións. Como? Só 10 minutos. Necesitades escoller unha cor para saber que decoración debedes recoller. Iso significa que cada unha de nós ten que atopar decoración para outra persoa? Sí, veñan e escollan a súa cor. Tócame a cor vermella. Eu farei a cor verde. Cor amarela. O tempo comeza agora.
necesito atopar algo amarelo. Nada amarelo aquí, só almofadas azuis. É demasiado difícil, obviamente. Preparada para ir a toda velocidade. Este coche é genial e amarelo, pero creo que non caberá na miña maleta. Uh-oh. Atopemos a primeira cousa vermella. É unha flor. Isto tamén ten vermello. Un gran achado para unha casa de cor vermella. Espero que a Dasha lle guste. Teño que apurarme. Recollamos elementos verdes. O crocodilo tamén é verde. Bo traballo, Maria, esa máis rápida hoxe. Dasha, bravo, esa segunda hoxe, bo traballo. Steffi, esa terceira. Ben feito, rapazas. E agora necesitades coller as vosas maletas e decorar as vosas casas de cores. Só tedes 5 minutos e o voso tempo comeza agora. Espero que non haxa cerveza ali. Rapazas, o tempo rematou. Imos comprobar a vosa creatividade. E para isto, temos un experto especial, Alex. Estou preparado para ver cal é a mellor casa. Vaites, pero falta unha pequena cousa máis. O gañador leva todas as casas de cores. Está ben, foi unha elección difícil. Gústanme todas as casas. Bo traballo, rapaces. E agora todos poden xogar ao boliche. Está ben, imos. Yubi. Moi ben, Steffi, tócache a ti. Cuarto á venda. Isto é exactamente o que precisamos. Mira como está isto. Temos que limpalo. Que é isto? Había anéis de 4 elementos. Un é extra.
Este é o espaço para o aire, Ivan. O lume está aqui. E a auga, Alex, está aqui. E este espaço é extra. Agora temos que encher o cuarto. Que estás a facer? Mira, Guau, pero aínda non sei o que estás a facer. iso non é todo. Preparei unha cama para nós. Hola, que estás a facer? Tola. Steffi, necesitamos exactamente un persoa. Non está mal, pero aínda temos moito traballo por facer. Medra, medra, medra. Teño unha idea. Columpio. Nós tamén queremos. Vale. Sentémonos xuntos. Eu tamén teño unha idea. Rampa. Alex, prova. Mira o que teño. Guau, fonte de chocolate. Vexamos o que temos ali. Hora de decorar o meu espaço. Está mellor así. Necesitamos máis lume. Idea. Gústame. Medra, medra, medra.
Que tal, tío? Gústame o meu sitio. Idea. Este recuncho está demasiado baleiro. Moito mellor. Medra, medra. Chicos, necesito que me botedes unha man. Vale. Facémolo xuntos. Guai, agora imos decoralo. Hora de divertirse. Un, dous, tres. Oh! Yeah! Yeah! Dadelle ao botón de gústame. Hola. Hola, papá. Chola. Vermelho. Verde. Azul. Yeah! Amarelo. Muy ben feito. Desafío de surf sobre bolas. Vaya, mira o que atopei. É unha táboa de surf vermella. Teño a táboa de surf verde. Teño a táboa de surf azul. Xa teño. Teño a táboa amarela. Ivan, agora mira como o fai un profesional de verdade. Verdadero profesional, sí. Madre miña. Ivan, mira, Dasha e Alex case completaron o desafío. Isso foi moi fácil. O surf não nos foi bem, pero temos que chegar ao final da piscina. Sí, estás preparada para perder outra vez, irmá. Ben, xa veremos, irmã. 3, 2, 1. Vai. Vai, irmã. Vai, irmã. Vai, irmã.
Vai, irmã, vai, irmã, vai, irmã. Vai, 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 vai. Está ben, empate. Foi en realidade máis difícil do esperado. Sí. Ei, rapaces, mira o que atopei. É un camión de bombeiros. Guau, eu tamén necesito comprobar. Coche azul. Chao, sei. Rapaces, imos lanzar os nosos coches desde as torres á piscina. Bingo! Guai, sonho o seguinte. Imos. Foi divertido, pero todos os coches saltaron as bolas. Que tal este dinosaurio? Oh, que animal. Estás de broma. Vai levar unha eternidade. Iván, paciencia, por favor. Mais rápido. Leva demasiado tempo. Temos um descanso para o ter. Uau, unha tetera. Unha cunca. Un prato máis. Estou listo para o meu descanso para o té. Imos jogar. Ola, rapaces, tedes que recoller cantas máis cacas sexan posibles nas vosas caixas. Os tres que recollan máis xogarán o desafío do baño de 3 cores. Vale. Parece genial. O primeiro xogo comeza agora. Tedes 30 segundos. Ei, dállema esas. O tempo rematou. Imos comprobar os vosos resultados. Sí. Iván, María, Steffi, superastes o desafío. Dasha e Alex, adeus. Adeus. Vémonos, adeus. Yupi. Benvidos ao desafío principal. Hoxe xogaredes a moitos desafíos diferentes. Levarás esta pegatina por cada desafío que gañes. Quen recolla máis pegatinas gaña o xogo enteiro. Interesante. Definitivamente vou gañar. O unha regra máis. Tedes que estar sentados no inodoro todo o tempo e non levantarse. Sentarse nun inodoro. Ben, podo estar sentada aí durante horas. Así é. Nos vosos inodoros. Bastante cómodo. Desafío 1. Tedes que lanzar as bolas da vosa cor dende as vosas piscinas ás tuberías da vosa cor. Quen lance máis bolas na tubería gaña. Todo claro. Sí. E o primeiro xogo comeza agora. Wow! Meu Deus. Yupi. Teño un.
vosos resultados. Iván gañou este desafío e obtén a primeira pegatina. Sí, gañei. Desafío 2. Tedes que tirar todos estes rolos de papel higiénico das pirámides usando pelotas de tenis. Quen tire máis gaña. Todo claro. Todo claro. O segundo desafío comeza agora. Oh, pelotas de tenis. Veña. O tempo rematou. Para. Imos comprobar os resultados do segundo desafío. Todos recibides 6 puntos. Así que todos levades o inodoro. Oh, é un empate. Papá. Perdón, non puiden resistir. Desafío 3. Vale, rapaces, esta vez tedes que reventar todos os globos usando os dardos. Quen rebente máis gaña. Reventar globos. Non é o meu favorito. Entón estás a piques de perder, María. Ajaja. Deixade xa, rapaces, imos xogar. Non precisamos un cronómetro neste desafío, pero precisamos isto. Dardos. Vaites. Que comece o xogo. Imos tentar o tiro triple. Vou tentar con dúas mans. Tun. Yupi, isto é tan divertido. Ela ten medo das arañas. Steffi, mira, hai unha araña, corre. Moi enxeñoso, Iván. Xa, non teño medo dos bichos. Tof, valía a pena intentalo. Rapaces, foi genial. Imos ver os vosos resultados. María gaña. E ela consegue un adhesivo. Desafío 4. Seguinte. Tes que lanzar o excremento ao retrete da túa cor. Así. Todo claro. Todo claro. Quen tire máis gaña. Quero comezar, imos facelo. E o xogo comeza agora. Veña. Fallín. Non, case o consigo. Oh, queda un máis. Tempo rematado. Imos comprobar os resultados. E o gañador é... María, Yupi. o que significa que consegues un adhesivo. Fixéchelo genial, María. E o gañador é... María, por suposto. Yupi. Moi ben feito. Elevaches o premio.